A Ulloa é moito máis que o territorio onde a Xunta de Galicia quere instalar Altri. É unha pequena comarca de 417 km² situada no corazón do país. A Ulloa conta con 99 parroquias, casi todas rurais, repartidas en 3 concellos: Antas de Ulla, Palas de Rei e Monterroso. Na comarca viven ao redor de 8.800 persoas, das cais o 8% son menores de 15 anos e máis dun terzo teñen máis de 65. A que se dedica a xente da Ulloa? Pois como é ben sabido, da Ulloa saen algúns dos queixos da denominación de orixe Arzúa Ulloa, que entran de maravilla acompañados cun anaco do pan de Antas. A agricultura e a gandaría sempre xeraron unha importante actividade económica, que alcanza o seu cénit na Feira de Santos en Monterroso cada 1 de novembro. Mas non podemos esquecer a importancia do turismo rural na Ulloa. Por ali pasan millares de peregrinos de camiño a Santiago. Entre os lugares imprescindíveis da Ulloa destaca o Castelo de Pambre, unha das fortificacións medievais mellor conservadas de Galiza. É a fonte da Poteira, onde nace o río Ulla, que dá nome á comarca. A Ulloa é un lugar de tradicións, unha terra de mulleres dedicadas ao oficio da costura e, en época recente, lugar de acollida para os refuxiados que tentan empezar de cero unha vida mellor. A que agardas para coñeceres de primeira man a Ulloa?